A campaña marisqueira de Noia continúa mostrando sobresaltos. Hoxe os mariscadores non puideron traballar debido ao novo peche pola presenza de toxina. Por esta razón, a entidade Plademar pide que se realicen mostras por parte do Impecmar o domingo para evitar estes peches cautelares. Novo peche do marisqueo na ría de Muros en Noia pola presenza de toxina tras detectar o Impecmar na tarde noite de onte esta existencia de marea vermella. Desta maneira, a campaña continúa sendo accidentada para os milleiros de traballadores que faenan nos areais da ría de Muros en Noia. Este é xa o terceiro peche dende que comezou a campaña marisqueira o pasado 14 de setembro, pouco máis dun mes. Xustamente no día de onte retomaban a actividade, pero hoxe xa lles foi imposible. A pesar da realización de mostras de empresas privadas para minimizar o impacto no pósito, o Intecmar ten a última palabra, polo que dende a Asociación Plademar de Noia demandanlle a esta entidade pública que realice mostraxes durante a fin de semana, concretamente o domingo, xa que, segundo indican, evitaría producir peches cautelares que se fan perder cartos, e máis nunha campaña que non está a ser de todo positiva para eles.